actividade en realidade inspirouse nos programas TEI que están funcionando, no programa TEI que está funcionando no instituto. Daquela consistía en que alumnos de cursos superiores de ESO titorizaran ou axudaran a lectura dun fragmento dunha obra cos alumnos de primeiro e segundo de ESO. Daquela elaborouse unha actividade completa na que había 3 partes. Estaba estructurada nunha primeira parte de lectura, nunha segunda parte de escritura, continuación da historia, e nunha terceira parte xa de posta en común. E levámola a cabo en 2 espazos, na biblioteca e en usos múltiples, para simultanear a actividade que pudera realizarse toda nunha mañán, co alumnado de cuarto e segundo, e terceiro e primeiro. Eran 3 historias diferentes, co cual daba pé, efectivamente, a que os rapaces logo puideran expoñer, facer unha breve sinopse do que leran e llo contaran ao resto dos compañeiros que non tiñen esa historia. Que caía el invierno, entonces los ancianos decidieron intentar recoger todo el tesoro, pero claro, como la nieve caía por todos los sitios no podían cogerlo todo y decidieron enviar a una persona a recogerlo, pero como iba a pisar algo de nieve y se iba a desperdiciar, tuvieron la idea de coger una mesa y mandar a... Nese momento, Nacho, que era o que ia Melchor, e lle roubaron o traxe, armouse de valor e meteu un salto dende o seu cabalo a onde estaban os bandidos e asestou un puñetazo na cara dun deles, con mala fortuna de que todos os compañeiros deste ian no gimnasio 25 horas ao día e comenzaron a pegar todos de golpe. Nacho viu a súa vida pasar e lembrou que levaba explosivos e decidiu inmolarse morrendo todos na explosión. El ten un sobrino que é moi pobre, pero nas navidades ele está moi ben. Invítanlle a unha cea, pero non quere ir porque ve que as navidades son inútiles. Entonces aparecenlle cando está dormindo uns fantasmas, que son o fantasma das noites pasadas, o fantasma das noites presentes, o sea, das navidades presentes e o fantasma das navidades futuras. Al final di que lle dá un escarmiento, entre comillas, e unha lección e marcha. Aquí ven a historia. O título es El viejo rancio. Pues marcha, dijo Scrooge. A mí tanto me da. Scrooge se quedó pensando en cómo había sido los últimos años, desde luego malo. Decidió que no podía seguir así. Llamó al fantasma y le pidió perdón. Se levantó y caminó.
Seguían sendo tan tontos como de costume. A medianoite o vello Eustaquio ergueuse do seu leito, mirou pola fiestra e puido velo. A neve era brillante como a plata, as follas das árbores escuras como as esmeraldas, e os raios do sol, os raios da lúa, arcos de platino. Pero cando todo parecía perfecto, a neve derretiuse, as follas caían. O ciclo Rapaces de segundo ciclo axudan moito nese aspectos de segundo porque bueno, teñen unha capacidade de síntese moito mellor e ainda que, bueno, moitos dos alumnos de segundo verso foron os que ao final elaboraron ese remate da historia. Se notaba que perderan un pouco a vergoña frente aos maiores. Sí, realmente o que diste os alumnos de cuarto e de terceiro estaban cumprindo esa función no que nos inspiramos en principio para elaborar a actividade de titorizar. Realmente íbanos levando. Moi receptora para cos pequenos e que eu creo que gracias a titoría que temos. Sí. A conclusión é positiva, desde logo. No todos los sueños se cumplen. Bueno, ¿qué? ¿Estás bien, no?